O Ranking Center for World University Rankings volve situar a Universidade de Vigo no top 4% das mellores universidades do mundo. En concreto, a institución académica mellora lixeiramente a súa posición respecto do ano pasado, xa que pasa do top 4% ao 3,9% deste ano. A edición 2024 da Lista Global 2000, que avalía 20.966 universidades de todo o mundo en relación a 4 eidos fundamentais: educación, empregabilidade, docencia e investigación. Cunha puntuación de 71,7, a Vigo ocupa o posto 811 do ranking mundial, mentras que na clasificación europea sitúase no lugar 315 e na nacional no 27. No que atinxe a clasificación por eidos, a Universidade de Vigo mellora a súa posición global no campo da investigación, no que ocupa o lugar 773 de todo o mundo. A primeira universidade española que aparece nesta clasificación é a de Barcelona, no posto 134, seguida pola Autónoma de Barcelona, no 196, e a Complutense de Madrid, no 244. A primeira institución galega na listaxe é a de Santiago de Compostela, no posto 12, mentres que a Universidade da Coruña ocupa o posto 34 dun total de 53 universidades españolas avaliadas. A fronte do ranking non hai variación respecto do ano pasado, coa Universidade de Harvard cunha puntuación de 100 sobre 100 puntos posibles.